A ver, a onde imos? Veña, tira, non te pares que vamos á festa. Pero que festa vamos hoxe? A festa da Muller Labrega, aquí en András. E hai viño ali. Ai, pero ti non bebas moito que logo tens que coller a moto. Ué, a moto vai sola, bueno, hombre. Ai, home, veña, tira. Casa tes mulleres labregas? Bueno, algo labrega Algo é. Que fai, lavar a lechuga pa ensalada? Pero ti queres máis de churrasco ou de pulpo? É de pulpo. De pulpo. Eu quero te ligar a ti. A ver, ai. Ligar. Cando queiras. Pois eu estou disposto. Vamos. Onde vamos? Bueno, cariño, deixámoste, O viño que tal está? Cojonudo. Sí. Cojonudo. Bueno. Xa vivín 4 glorios, así que ainda me faltan 2 máis. Mira. Ahora dame ti a min. Así me gusta. Bueno, o viño é para probar na máis, Para que vais É un que pouco. levo coche. Bueno, por aquí polos camiños non pasa nada. Non, estamos moi controlados. Aquí os de András pajaron a policía para que non se poñen aí. A ver, voucho probar, a ver que tal está, Queres patatas tamén? No. Non, seguro, chegas así. Está rico, Igual non quedas. Como onde vou? A onde vamos? Vamos para casa. Como que pa casa xa? Home, claro, xa van sendo horas, veña, monta. Bueno, vale, pero levo a moto, onde vas tú? Ti non levas nada, que bebeches moito viño e eu non che deixo conducir. Bebo máis cando vou solo, así que... Mira, monta atrás se queres. Ese non, pois deixate por aquí. Pois quedo. Non me fagas enfadar, Sube aí atrás, anda. Vale. Ao final sempre mandan as mulleres, se vedes. Dixeronme que o viño teu que non era moi bo, Sí, pero hai nos peores. A ver, sírveme aí unha copiña, non? Que teño sede con este calor, que hai un calor... Pois está bo, O que me dixeron era mentira, O que che vou dicir unha cousa, Dígame. Ajo a cos callos. É que teño 2 rapaces pequenos, ven por aí atrás o viño. Bueno, pois dixo eso aquí... Este é para disimular, Eu casi, quedou un hueso solo. E aí quedan os garbanzos. Os garbanzos Non están bons, están duros. Están bons. O callo está moi ben. Entón habrá que facer algo de ejercicio despois pola tarde, porque senón... Hai que correr un pouco, pero eu non teño gana agora. Ahora non ten gana. Bueno, foi algo dura as subidas que nos pusieron. Eu non contaba con elas, eu contaba só cas baixadas. As subidas non me dijeron nada aún, Hai que pedir aos papis que che compren unha eléctrica para subir... Si, eu necesito, Verdad? Si, a gasolina mellor que a gabra. Ferida, paguei 2 platos, Pagaste 2 platos, mira como mira para ti, Porque nos quito damos a min. Ti solo viño. Ti bebes e la comes. Ando aquí a preguntar, a ver, porque se non é de nadie o pulpo levo, Lévalo ti, vámonos a comer nós, Pois apura para que enfríe, O sulfuroso adiantouse e tuve que botarlle unha man. Sí. Sí, Cago, pero todo moi ben, A man por dentro tamén lle botache, non? sí, botelle... Ou comeches chocos. No, botelle man ao tinto por diante e por detrás, non sabes? A ver, enseña os dentes aí. A ver, Ana. Ya, mío, pero... Cuidado co dedo, cuidado co dedo que está... Toma aí, amárrate ti. Non me dá a man, non sei por onde che agarro. Amárrate un poquinho, home. Bora, espera. Diablo mío. Autóctono, non é? Non se bebo. Ten moitos sulfitos, Uma destas, cantaróptera. Cada unha destas, depende que na sirva, pois da 30, ou da 28, da 32. Pero con normal sería que dera 32. Estuve antes ali cando facían as paellas e dixeronme que tens que sacar 35 racións en cada paellera. Bueno, ha de salir as que salgan. A xente hai que dar de comer. Sou moi veterano nesto xa, eu quito as que queira. Hai que falarme de que aquí quitabas 25 e dixeron, quita moi poucas. Claro, porque a xente vai contenta, quere comer. A xente ven aquí comer. Espera que ahora voy a dejar o soplete. Tras. Ela daixe cerveza para que lle dé un poquinho máis de toque. Perdona. Espera. O soplete é cerveza. Home, claro. Porque se lle botas agua, apájanse, pero ca cerveza non se apaja. Buena truco, sí señor. Xa sabedes, Cerveza para ti, cerveza para a brasa. A mía está ali arriba, por favor. The first time, I come first time, yeah? Try with one, compare with Chinese food, very different. Non sei que dixeche, pero ten pinta de que pasáchelo ben, non? What do you say? It's good. It's good, wonderful, it's amazing. Wonderful. A misa mañán. Amazing. A misa mañán. Mañán, ameixa. Gostou a ameixa. Que? No, a ver. No. A ver, ainda. Mira. Ainda cae. Pode botar aquí media, mira. Está riquísimo, Meu cuñado di que teñen sempre 18 gotas ainda.
É un ribeiro, é un jodello, un ribeiro estupendísimo. Nada. Tú fala que eches en chubas, non? Non deixa de envidiar ao Albariño. Temos un ribeiro en Galicia que é maravilloso. Eu son da terra do Albariño, en cambio, mira, gustame o ribeiro. Pero a sardiña co ribeiro tamén entra ben, non? Entra de maravilla, de maravilla. Bueno, creo que se enchín o vaso, Sí, moi ben, gracias. Xa me vou ir, Vou te deixar aquí co vaso. Sí, home, sí, gracias. Xa non hai máis, Isto é un paraíso, jefe? Sí, é un paraíso. Cuidado que estamos na mellor terra do... Eu que sei. Mira, deixo de disfrutar porque senón o viño vai se quentar. Vale, gracias, Gran festa de hoxe aquí na Illa da Arousa con un espectáculo de vistas, unha xente maravillosa, unha música impresionante, unha comida que estaba riquísima, e nada, se queredes que vayamos a vosa festa, só tedes que chamar o número de teléfono 986-7107-41. A limpar que levas todo o día de charanga. Ala, dalle, veña. Bueno, eso, que si chamado o número de teléfono mandades un correo a de festa@canariasbaixas.com eu vou traballar, que veña.